Que tal? Moi boa tarde, moi benvidos a Conexión Galicia, o noso programa de actualidade política con xornalistas galegos residentes en Madrid. Temos por diante unha semana bastante convulsa, con moitísimas frontes abertas. Por exemplo, esta mesma mañá, a audiencia de Badaxoz deixaba xa a un paso do banco dos acusados o irmán de Pedro Sánchez por 2 delitos. Logo falaremos de todo isto. Esta mesma tarde lea tamén no Congreso coa tramitación ou non, xa sabemos que non, das cuestións migratorias a Cataluña, e no medio durante estes últimos días todos os erros das pulseiras das persoas maltratadoras e tamén dos dispositivos das vítimas. De todos estes temas e de moitos máis falaremos ao longo desta hora. Saudamos os que nos seguen en directo cando son as 6:30 en punto, xa na G2 e tamén pola noite na Televisión de Galicia. E, por suposto, saudamos os nosos convidados. Rafa Cabeleira, columnista del Grupo El Progresa, como estás? Ben, contento, gustoume moito a entrada que fixeche de galegos residentes en Madrid. Lembroume moito aqueles tempos do 1, 2, 3. Bueno. Presentabas así os concursantes. Vou non deixar como a cuña entón para todos os programas. Sí, está moi ben. Javier Casqueiro, xornalista del País, que tal vas? Muy buenas, bien. Estiveche no Congreso agora. Vengo del Congreso, o sea, acabo de dejar el Congreso prácticamente liquidado ya, lo tengo todo controlado. Logo falaremos diso. Ricardo Colmenero, xornalista del Mundo, que está de estrea hoxe neste plató. Sí, que tal? Moi ben, encantado de estar aquí. Ben. Unha oportunidade de falar un rato en galego, que non hai moitas, tampouco en Madrid. Pois moi ben, iso é. Víctor Rubido, director del Debate. Hola. Como vai a vida? Boas tardes, moi ben, moi ben. Ben? A verdad que moi ben. Non vos preguntei polo... Non me podo queixar. Non vos preguntei polo verán, pero ti entendo que en Cedeira estiveche, non? Claro, eu estou en Cedeira, que é a capital do... Bueno, Do mundo. Do mundo. bueno, eu digo aquilo que decía Celso Emilio, aquel lugar donde o mundo se chama Cedeira. El dicio de Celanova, pois eu digo de Cedeira. Que non engana é o cor das peles, niso eu creo que o mellor verano tivo foi Javier, É que Sanxenxo, hai moito Sanxenxo, verdad? Creo que eso foi de hoxe no Congreso, penso. El color, ¿no? Sí. No, Sanxenxo. María sabe que no hay recoveco secreto para mí en toda el área del Salnés. Iso é verdad que teño controlado. Cada vez que paso por aí atopo a Javier Casqueiro. Javier é furancheiro. Imos comezar, imos entrar en materia. Antes de falar de todos estes temas que introducín o comezo, quería falar tamén de Altri, desta última noticia. O goberno tomba novamente este proxecto de Palas de Reis. Era algo que, bueno, poderíamos agardar, pero o realmente sorpresivo foi quen o anunciou. Eu non fago ningún tipo de anuncio gubernamental, que non é o meu papel, pero en todo caso, ao non cumprir con esos requisitos, eu creo que está fora dese mecanismo de ampliación da rede eléctrica para os vindeiros 5 anos. Un deputado autonómico adiantouse 24 horas en reunión que ia manter hoxe a conselleira aquí en Madrid. Pareceche correcto, Rafa? Como ves isto? Pareceme esperable, pareceme esperable porque non é a primeira vez que Besteiro nos sorprende con este tipo de cousas. O que me parece absolutamente sorprendente é o cambio de postura que houbo tanto no Partido Socialista como no BNG en canto a Altri, non? Recordemos que é un proxecto que en 2022 contou co plebiscito de toda a maioría de todo o Parlamento galego. Todavía falta, eu creo que isto falta porque nos expliquen que cambiou en todo este tempo para que de repente tanto o Partido Socialista como o BNG estén tan en contra dun proxecto que no seu día, insisto, votaron no Parlamento de Galicia, non? Estás ti tamén sorprendido por isto, Ricardo? Eu, como xornalista, teño que perdoar a Besteiro que faga unha filtración, non? Algúnha fonte terá no Partido Socialista para saber as cousas antes e demais ter a oportunidade de dicilo. Entón, nese sentido, eu vou perdoar a Besteiro. En canto ao proxecto, pois, claro, o cambio é evidente, que foi o nacemento dun movimento popular en contra do proxecto, entón, evidentemente, un ten que arrimarse o que queira a maioría. Tamén é a clase de proxecto que un non está contento nunca de aprobar dentro dun goberno, non? Entón, en caso de que a ver, agora temos este informe eléctrico do Partido Socialista, que, bueno, nada que non se poida cambiar, nada que non poida caducar, nada que non se poida retomar en caso de que houbera un cambio de goberno en Madrid, pero, sobre todo, é a clase de proxecto que prefires que ou que aproben outros ou que poidas acabar dicindo no último momento non puiden evitalo. Eu non quería, presentaron os papéis, todo estaba correcto,
pasaron todos os trámites, incluso os medioambientais, tiramos para adelante, pero non ten nada que ver. Que esta é a clase de proxecto, cando non ten este apoio popular, que pode ser adiante desta maneira. Pero, claro, agora mesmo, se non hai un cambio de goberno en Madrid, penso que vai ser moi difícil. Claro, porque dende a Xunta queixanse nestas últimas horas de que os criterios que están prevalecendo son os políticos e non os técnicos, Casqueiro. A ver, la sorpresa de que lo cuente un diputado, además no un diputado cualquiera, no un dirigente cualquiera. Estamos hablando de una persona que fue en un momento determinado ministro, que fue delegado del gobierno, en fin, una persona de la máxima confianza del presidente del gobierno. Es verdad que las formas son muy importantes. Yo agradecería que si hay una reunión prevista, pues se hiciera cuando estaba prevista la reunión, sí, ¿no? Pero bueno, no nos sorprende, ha pasado muchas veces. Y yo con esto creo que lo que tiene que ver es con lo que decía ahora Ricardo, ¿no? Seguramente yo he oído, y todos los que estamos aquí hemos oído a dirigentes importantes del Partido Socialista que en su día lo apoyaron, pero aquí hay una evidencia, ¿no? Una evidencia social, incluso de cofradías de pescadores. Bueno, yo digo lo que estamos viendo. Yo no sé, es muy difícil evaluar si esto es la mayoría de la sociedad gallega. Lo que sí veo es que hace unos muy pocos meses, muy poco tiempo, esto no tenía la contestación que tiene ahora. Y hay un partido que seguramente tenía una posición y que ahora ve que por ahí puede rascar algún tipo de voto. No me sorprende en absoluto, ¿no? Lo que sí tengo más dudas es sobre el proyecto de fondo. ¿Por qué una multinacional que lo podría instalar en su país de origen, en Portugal, no lo hace en Portugal? ¿Por qué lo hace en el centro de Galicia? Es verdad, y esto toca otros temas, María, que tú también controlas, ha costado mucho introducir, y ya no es en el mensaje colectivo de España, sino mundial, la ruta de Jacobea, la ruta del Camino de Santiago, como uno de los superdestinos ahora mismo en todo el mundo. Cualquiera que haya hecho, nos estarán escuchando muchos espectadores que han hecho tramos, yo he hecho algunos, y es impresionante lo que tú ves. Esto pasa por el medio de esa ruta. Hay gente que dice que esto puede torpedear o perjudicar ese mensaje de turismo de otro tipo, más ecológico, que planteaba el Camino de Santiago. No sé, hay muchas interrogantes y, no sé, a lo mejor también alguna explicación por parte del Gobierno central. Vieito, ti tamén consideras que estes, dous partidos políticos, ¿no? Tanto o Partido Socialista como o BNG cambiaron nas últimas semanas, e crees tamén que é unha gran maioría da sociedade galega que está en contra? Eu, en primer lugar, arrogarse o que di a maioría galega sin que se o expresara máis alá de algunhas manifestacións puntuais que, se se contan, non chegan a 1000 persoas, non é iso a maioría de Galicia. Galicia ten 2.700.000 habitantes e eu penso que estamos a perder unha gran oportunidade de darlle a Galicia, e sobre todo a Galicia desértica. A Galicia é un deserto verde, verde, pero absolutamente sin habitantes, darlle unha oportunidade precisamente de fixar poboación ali. Hoxe as tecnoloxías, porque industrias como Altri desenvolvense moito, especialmente nos países nórdicos, Suecia e Noruega fundamentalmente, pero tamén Dinamarca, Finlandia menos, pero tamén teñen desenvolvido moitas industrias semellantes a Altri, tanto no papel como en outro tipo de fibras, que o aproveitamento, e esa é a razón pola que se busca Galicia, había tres razóns fundamentais. A primeira é a materia prima, que é moi importante o transporte da materia prima, que xustifica a localización de Altri en Palas. En segundo lugar, que o maior cliente dese produto tamén está en Galicia, que é a maior multinacional de moda de España. E en terceiro lugar, que efectivamente había uns fondos europeos que os hai en Portugal, pero que en España estaban especialmente concebidos, estaban dentro do seu diseño para axudar a localizar industrias dese tipo en zonas como o interior de Galicia, e que tería bastante sentido, porque é unha inversión que non se acerca aos 1.000 millóns, pero anda por aí, 800 e pico millóns de euros. Galicia ten agora mesmo parados entre o sector eólico, Altri e a mina de Corcoesto, nada máis e nada menos que máis de 3.000 millóns de euros de inversión. Bueno, depende, é un tema de equilibrio e de compensación. O sea, renunciar desta maneira a unhas inversións que darían coherencia social, que darían emprego, que axudarían ao desenvolvemento, porque en torno a Altri habría tamén un desenvolvemento científico, etc. Bueno, a mí me parece que nos opoñemos con moita facilidade, con moita demagoxia tamén, e insisto que en países tan desenvolvidos como Suecia, Noruega
e Dinamarca hai plantas como estas que non, porque hoxe a tecnoloxía sofisticouse moitísimo. Isto non, hai plantas absolutamente de primeiro nivel, como é a que plantexa Altri no centro de Galicia, e eu creo que estamos perdendo grandes oportunidades de axudarlle aos galegos a ter oportunidades de traballar na súa propia terra, non só no sector pesqueiro, no agrícola, senón en outros sectores que nos axudarían de locomotoras para industrializarla, non? Querías dicir algo? Sí, unha das cousas que me chama moito a atención nestes cambios de plantexamentos é que, por exemplo, nas últimas eleccións galegas, eu tuve nas que seguir bastante de preto para os medios da lá, unha das cousas que repetían os tres partidos incesantemente era a necesidade de industrializar Galicia. Xusto. Isto repetíase constantemente, hai que industrializar Galicia, reindustrializar Galicia, reindustrializar Galicia. Estamos nun punto no que a min casi ninguén é capaz de explicarme cal é a industria que ten que chegar a Galicia, porque parece que ningunha industria Pero isto non lembra si pasou tamén coa eólica, coa P9, bueno, pois prácticamente con todas as... Eu podería estar de acordo con moitos dos argumentos que se dan en contra de Altri, pero necesito unha alternativa. Claro. Si Galicia ten un problema de falta de industria, hai que reindustrializar Galicia, e todas as industrias que veñen non nos serve ninguna, algunha terá que valer, alguén nos terá que dar esa alternativa. Eu iso é o que voto moito en falta nestes momentos. Y la alternativa no existe ya, ¿no es la Ría de Arosa, por ejemplo? ¿No es los mariscadores, las cofradías, los que viven, por ejemplo, de la industria de pesca en Galicia, del marisco y de todas las rías gallegas que se han manifestado diciendo que esto puede ser perjudicial y alterar el ecosistema de unas rías que son hipersensibles? Pero pode ser ou teñen estudos para iso, claro. Hay gente aquí muy experta, yo no. Yo no soy experto. Yo como soy de tierra de mar y de pueblo marinero, Javier, te diría que entre un trabajo industrial bien pagado e ir al mar, yo preferiría un trabajo industrial. Eso dicen los pescadores, e a los marisqueiros. Eso es que Casqueiro non é dun puerto de mar. Eu sempre me acordo... No, eu explico, non hai carga... Eu sempre me acordo de escoitar ali no meu povo, na miña vila mariñeira de Cedeira, dicir, non, pobre tal, se non ten que ir ao mar. É dicir, era como unha especie de maldición. Ten que ir ao mar, a ver se lle axudas e tal, se non ten que ir ao mar. Non era precisamente o mellor destino para un rapaz. Pero dito isto, é que hoxe en día, de verdad, hai demostración e os propios directivos de Altri, que non estou aquí para defender Altri, é dicir, váleme calquera outra, en lugar de chamarse Altri, que se chame Beltre, váleme igual, é dicir, eu o que sigo pensando é que Galicia necesita industrializarse, pero necesita industrializarse de maneira moderna e aproveitando un dos recursos que ten Galicia, que é unha das maiores masas forestales que hai, dende logo en España, e, dende logo, o cuidado, claro, eu tamén, igual que se fala dos mariñeiros, que non son moitos, xa me gustaría que houbera moita xente no mar, pero é que agora mesmo non hai mariñeiros. En Cedeira, sin ir máis lonxe, os mariñeiros son todos pero hai unha industria pesquera, aunque sean en Cabo Verde. Pero non é precisamente, desgraciadamente, non é unha industria moi puxante. O volume de barcos. Cada vez vamos a menos, é dicir, aí desgraciadamente. Dito isto, é que eu teño dúbidas de que estropee o medio ambiente na Ría de Arousa. Teño moitas dudas. Colmenero, e con isto pechamos este tema. Eu non son de Porto de Mar, sí, pero que é de Ourense, pero tes opinión igual. Incluso podemos pechar, porque é verdade que, como dicíades, claro, non coñecemos a vontade popular, pero agora non ten sentido porque acaba de tirar o proxecto por tema eléctrico, pero quizáis máis adiante, cando a cousa mellor vai para adiante, non pasaría nada en coñecer cal é a vontade popular. O que sí que é certo é que ante estas manifestacións, ante estes movimentos, e sobre todo dentro os vecinos do propio povo, saindo á rúa, sí que os partidos son sensibles incluso para o que comentaba Cabeleira, a esquerda cambiara de idea. Son moi sensibles a esta clase de movimentos que probablemente o mellor son erróneos, o mellor non son a vontade popular, a maioría pensa outra cousa, pero sí que son sensibles os partidos a cando empeza a facer estes movimentos. Pasa o que pasa. Por iso se distingue uns políticos de outros. Hai moitos que o fan a pesares de que poidan ter protestas, porque creen que é bon para o conxunto. Pero eu aquí creo que non debemos perder a deriva nesta cuestión política. Aquí o goberno central xoga un papel moi importante porque ten que tomar unha decisión de subvencionar casi que os 50% de inversión. Estamos a falar de 400 millóns de euros que procederían de fondos europeos, dos Next Generation. E a información que
que teño eu é que o Goberno Central xa dixo que non iba a dar diñeiro. É dicir, aquí tamén eu teño o olfato que ten moito que ver de que, bueno, mentre se poida boicotear a comunidades do PP no desenvolvemento económico delas, benvido esa estrategia actual que ten o actual Goberno Central, non? Seguiremos falando deste tema porque a lo menos quedan nos 5 anos, así que coido que teremos moitísimos máis Conexión Galicia para afondar no asunto de Altri. Imos coa crónica xudicial. Esta mesma mañá, dicía xa ao comezo, a audiencia de Badaxoz deixa a un paso xa do banco dos acusados o irmán do presidente do goberno, o irmán de Pedro Sánchez, 2 delitos, prevaricación e tráfico de influencias. De feito, no auto falase dunha praza creada exclusivamente para el e adaptada, leo palabras textuais, as súas preferencias persoais. 2 de 2, fiscal xeral do Estado, o irmán de Pedro Sánchez, os argumentos de fake, falsas noticias, bulos, máquina de fango, desinflanse. Cri, Rafa Cabeleira. Ai, a min. Imos por orde. Soy disciplinado, ¿eh? No, pensei que empezaba Casqueiro, No, que mi reserva para lo de Ayuso de Lujo. es especialista... Que gana ten. Sí, xa o comentamos en programas da tempada pasada, non? Era unha causa que nun principio parecía que non había nada, que todo estaba basado en recortes de papel, pero que pouco a pouco unha boa instrucción dunha xueza de Badaxoz acaba neste caso, en principio, bastante ben armado. Onte na súa resolución a audiencia decía que dos recursos plantexados que de momento non se dá decía, non se justifica o archivo do procedimento do xulgado de instrucción pola existencia dunha dúbida razoable. Que sí pode, sin embargo, determinar que se dite unha sentencia absolutoria. Pero, de momento, o que ven a decir é que non estamos nese momento procesal, non? Xa veremos o que pasa no xuicio oral, pero o que decías ti, claro que queda desmontado todo isto de que isto non era máis que ruído, ao final parece que sí que había fondo suficiente como para armar un caso. Casqueiro sempre puxo moita diferencia entre o caso do fiscal xeral do Estado e o irmán de Pedro Sánchez, pero chegados a este punto tamén mantés esa diferenza? No, yo quiero centrarme en este caso, porque además creo que cada capítulo es su capítulo, ¿no? Vale. La estrategia política es intentar equilibrar, contrarrestar y no. Yo creo que este caso es suficientemente grave para que hablemos de este caso. Porque además, si es que yo tuve algunas dudas al principio de la instrucción, luego fui viendo el comportamiento de la juez, me pareció que no tenía intereses mediáticos o políticos como otros, que sí lo tienen en este país. Y además es que ha sido avalada por 4 magistrados. La audiencia de Badajoz la forman 4 magistrados que han avalado la instrucción, ¿no? Aún hoy o ayer, no sé cuándo, ya me pierdo, volví a oír la exposición final que ella le hizo al hermano del presidente explicándole, decía, no, es que quiero explicarle de mi propia boca por qué ha pasado todo esto, ¿no? Y era irrefutable todo lo que decía la magistrada. Yo no la conozco de nada, me parece que además no ha conseguido nadie, que ya sabes cómo son estas cosas, que cuando un magistrado, vamos a ver de qué cuerda es, qué es lo que ha hecho, ¿no? Sí, la no se sabe. Ha hecho su trabajo, sí. Ha explicado muy bien que hay más que indicios para pensar que se ha fabricado una plaza para el hermano del presidente del gobierno. Bueno, vamos a llegar, ya no hay recurso posible, vamos a ir a un juicio y veremos qué es lo que sucede. Algunas de las cosas que hemos visto en esta instrucción apuntan a que efectivamente ahí da la sensación de que se fabricó esa plaza, con lo cual, pues adelante. La juez lo ha construido bastante bien y yo no tengo mucho más que añadir. Estamos tamén ante un posible delito fiscal se descubre que o irmán de Pedro Sánchez estaba vivindo na Moncloa mentre tributaba en Portugal, non? Queres? No. Aquí son todos moi respetuosos. Era unha información, bueno, a ver, eu tamén pensaba que non había nada, pero non solamente quero dicir isto tamén, non solamente pola instrucción, senón porque, sendo serios, somos unha democracia madura para o bo, pero sobre todo unha democracia madura para o malo, e hoxe en día amañar unha praza é moi fácil. É bastante sinxelo facendo as cousas ben. Incluso facendo as regular. Bueno, facendo as mal. Incluso facendo as regular. Non, sí, pero facendo as incluso regular. Me refiro, hai unha tramitación dentro legalmente que incluso poderías acabar facendo as cousas. Incluso facendo menos escandaloso, eu que sei. Por exemplo,
creando unha praza temporalmente, non lle das a praza, e xa podes regularizalo, pois pasando o tempo, o que faga falta. Pero o que pasa, eu penso que o punto de inflexión neste caso, sobre todo do punto de vista, porque ao final o que lle pase a David Sánchez, pois, en fin, que lle pase o que teña que pasarle, pero o importante que é que durmando o presidente as repercusións e as motivacións que levaron a que lle deran esta plaza. Entón, foi a declaración, porque era a primeira declaración que fixo, incluso facendo todo ben e todo legal, a primeira declaración que fixo era para quitarlle a plaza, ainda que fora legal todo, porque era un esperpento. Falamos moito aquí desa declaración. Pero era como diante de toda España, vou dicirlle descaradamente a toda España que regalaron a praza. Eso foi terrible. Moito peor que... Ainda que logo saia solto o que queiras, pero esa declaración xa toda España se quedou convencida de que regalaron a praza. Ninguén entende como non se preparou esa defensa, verdade? Vieito, facía alusión precisamente a unha información que se publicou no diario que dirixes sobre esa estadía en Moncloa mentres se tributaba en Portugal tamén, Sí, non? eso ademais estuvo moi ben documentado porque a Moncloa o único que dixo é que sí, que a residencia da Moncloa efectivamente pode vivir familiares do presidente, como de feito pasou co sogro de Zapatero ou co pai de Mariano Rajoy, que viviron tamén ali. É dicir, bueno, pero é que, a verdade, pode vivir. O único que pasa é que David Sánchez había declarado que vivía en Portugal en un momento histórico, que o momento que máis presión fiscal hai no cidadán medio español, que o irmán do presidente do goberno se declare cidadán residente fiscal en Portugal e, sin embargo, viva no complexo da Moncloa, home, de verdad que todo, máis alá do esperpento da declaración, non digo que sexa exactamente para unha película de Berlanga, pero é moi chamativo, non? É dicir, tes aquí a todo o mundo que, oye, que das unha charla en Santander, olvidáchete de metela na declaración, inmediatamente chegan á casa cinco sobres certificados, oiga, dos 200 euros, tal, e que, oiga, un señor que se vai a residir fiscalmente a Portugal e vive no kilómetro cero, no núcleo do poder que é a Moncloa. É bastante curioso, sobre todo dentro parte do análisis político e da exemplaridade. Xa se hai repercusións penais, pois non me atrevo a decirlo. Claro. Sí, pero tamén estou decatándome, escoitándote falar tamén polo tono, que estamos un pouco xa inmunizados en sanchismo. Quero dicir, se só tiveramos sobre a mesa... Non nos sorprende nada. Claro, é que se só tiveramos sobre a mesa o caso do irmán, xa... Por que non dice, ten que dimitir o presidente porque isto é un escándalo? Pero xa levamos tanto acumulado, que si Begoña, que si Ábalos, que si Coldo, que si Santos, son xa tantas cousas que xa quedamos con isto como, bueno, xa é o pan de cada día. Eu aí tamén vou facer unha Distinción, pequena enmenda, vamos a decir, unha pequena enmenda. Cando se di que... Eu vou a hacer la grande, Lugo. Cando se di que é un caso, que é unha plaza fabricada por irmán do presidente, en realidade isto non é certo. Porque cando se fabrica esta plaza, Pedro Sánchez non é presidente. Bueno, aínda non era presidente, non? Ni secretario general. Ni secretario general. O que a min sí me fai sospeitar, a personaxe que máis sospeitas me produce neste caso é Miguel Ángel Gallardo. O líder dos socialistas de Extremadura, que eu creo que sí que é o que realmente está implicado na creación e na xudicación desta plaza, non? Aí sí que habería que preguntarnos, non sei, que tipo de bondades buscaba Gallardo, non sei, nun suposto futuro secretario xeral que podía ser Sánchez ou non podía selo, pero eu creo que é o que realmente está implicado neste caso e creo que é o que realmente lle está facendo moitísimo dano ao PSOE, sobre todo ao PSOE de Extremadura. Pois hoxe estaba por aquí pola rúa ao lado do plató, habería que terlle preguntado, verdade? Podemos subilo. Sí, é verdad. Esta noche va a un programa de televisión y voy a tener la oportunidad incluso allí de hacerle alguna pregunta, o sea que le plantearé tus dudas. No, pero fíjate que además tampoco es que este secretario general del PSOE en su momento fuera especialmente sanchista. No lo era. Con lo cual, esa sospecha que podemos tener de voy a situarme bien de cara al futuro, que luego le ha funcionado porque fue del gobierno y tal, pero en aquel momento no lo fue, ¿no? Es extraño. Yo sí quiero hacer una enmienda, no pequeña, como diría Yolanda Díaz, que a todos investigación pequeña, ¿no? No, investigación, sí. En el sentido de que no, yo creo que aquí, como en otras muchas cosas, y ese es mi tono este año, María, a ver si lo cumplo, conviene no exagerar.
y no irnos de la gravedad de lo que estamos hablando. Vamos a ver en qué deriva todo esto. Fíjate en qué momento de la instrucción está ya al banquillo. ¿A qué voy? Por ejemplo, ahora hablaba Dieguito en su periódico, han publicado mucho sobre el tema de Elbas y la residencia fiscal, etcétera. Ahí entraríamos en qué es legal y qué no es legal. Parece ser, por lo que nos han explicado, y hay que decírselo a la gente, porque si no suena a este es un evasor, ¿no? Este señor, como mucha gente que trabaja en la frontera, en pueblos fronterizos de España y Portugal, hay mucha gente que reside en el otro lado, es perfectamente legal, lo hace la gente. De hecho, su salario está tributado y sus retenciones están en la Diputación de Badajoz, si es que ejercía ese puesto, con lo cual no hay ningún tipo de fraude, no hay ningún tipo de ilegalidad, etc. Alto, pero da Moncloa fronterizo non é. Voy a ir ahí ahora. O sea, que quiero decir que ya es suficientemente gordo lo que se está investigando como para añadir cosas que suenan a sospechas, ¿no? Y ahí voy a la siguiente derivada, que es, ¿no? Y residía en la Moncloa, pero tenía una caravana no sé dónde y entonces viajaba no sé qué. Claro, oyes cosas que dices, bueno, ¿de qué estamos hablando? Acaba de decir Vieito bien, además lo sabemos de fuente directa. Estuvo mucho tiempo el padre de Mariano Rajoy viviendo en la Moncloa, hay familiares de Zapatero que estuvieron en la Moncloa. Es que como este verano vi un titular también de un medio de comunicación escandaloso, es que yo no sé si se refería a la hermana o a quién de Begoña Gómez, de la mujer, que habían ido a pasar las vacaciones a La Mareta. Y es que el presidente del gobierno no puede recibir en su residencia de verano a la hermana del presidente de su mujer. Es que nos hemos vuelto locos en las cosas. Entonces, en ese clima en la que cualquier escándalo ya vale todo y le metemos todo, como pasó en su momento con lo de Ábalos, que fue gravísimo, y que acabamos metiendo a examantes, examigas, excompañeras, exmujeres, tal, todo es al mogollón, que dé la sensación de que el edificio se cae por todos lados. No, si esto es suficientemente grave, ya está una investigación concreta. No hay nada, y hay que decírselo a la gente, la agencia tributaria se le encargó una investigación sobre el tema fiscal del hermano y no hay nada, no encontró nada. Podemos poner en duda a la agencia tributaria también, pero yo creo que deberíamos de centrarnos un poco en lo que es legal, lo que no es legal, lo que es irregular, lo que se considera un fraude fiscal, y ahora hablaremos del otro caso, etcétera. Do outro caso, sí. No, é que, Os dous así rapidamente. É probable que ao mellor algúns aspectos do que di Casqueiro se poden valorar, no? Pero claro, eu lembro o caso de Cristina Borbón. A Axencia Tributaria dixo que non había nada. A Abogacía do Estado dixo que non había nada. E o fiscal dixo que non se lle sentara. E o instructor sentouna. Y hubo grandes alabanzas por parte de muchos medios de la valentía del juez Castro. Finalmente fue absuelta. Es decir, claro, aquí tenemos doble vara de medir. Cando é Cristina Borbón, moi ben, que se sente aí e tal. A Axencia Tributaria dixo exactamente, non hai ningún delito fiscal por parte de Cristina Borbón. O fiscal dixo que non se lle sentara porque non había delito. E a Abogacía do Estado tampouco atopaba delito. E o xuez, que o instructor, que como decía Napoleón, non hai nada máis peligroso en París que un juez instructor, pois sentouna. Eu no caso de David Sánchez, a lo mellor, máis xo dixen na miña intervención antes, máis alá de se hai ou non responsabilidades penales, hai unha cuestión estética e ética, as dúas. É dicir, claro que pode, como moitos cidadáns, tributar ali. Pero, home, é moi pouco estético e tamén ético que un tipo que cobra de un organismo oficial colla, mentras en España miles, centos de miles, millóns de persoas están facendo un esforzo fiscal como nunca, este señor, irmando presidente, porque non é un outro que aquela, se fora outro, é o irmando presidente, se chame Sánchez ou García, como se chame, sexa do PSOE ou do PP, xa non é un tema de partidos, é un tema estéticamente e éticamente. Non pode ir a tributar cando o esforzo, como dice, non é magia, son tus impuestos. Bueno, pues efectivamente, oiga, non vaya usted a tributar a Portugal, hombre. ¿Qué es eso de tributar en Portugal cuando usted es el hermano del presidente y está cobrando de la Diputación que é un organismo público, de diñeiro público? Non sei se estaba Cabeleira ou ti. Non, comentar que é verdade que a praza non era, que comentaba Cabeleira, que non fora para o presidente, pero que é verdade, porque non era presidente do goberno, pero é verdade que segundo a cronoloxía da UCO, porque eu sabía que Cabeleira iba a enmendar, entón collina, entón teño a cronoloxía, se non está ben, ademais queda patente que probablemente, como decía Casqueiro, non era da corrente do Partido Socialista de Sánchez, porque o proceso de creación, cando se iniciou, quedou paralizado
despois de que Sánchez dimitira. O sea, paralizaron o proceso. Cando dimitiu, paralizaron o proceso en outubro. E reactivouse cando iniciou a campaña para recuperar o liderazgo do partido e deron ya praza uns días despois de que volvera a ser proclamado seguidor. O sea, me parece ainda moitísimo máis sospeitosa a cronoloxía que fora directamente no momento de que el fora presidente. Absolutamente. Casqueiro. Sí. Cambiamos, veña. Sí, voy a cambiar al tema que además tú estás esperando. Dame medo, porque xa sei do que me quere falar todos os días que ven aquí. Me ha encantado el argumento, y lo voy a decir con todas las... Me ha encantado el argumento de Vieito sobre el ejemplo ético, moral, estético y fiscal que debe darse por parte de los familiares de los políticos. Me ha encantado y lo suscribo totalmente. Seguramente una de las cosas que se puede cuestionar más al hermano del presidente es que en ese momento tan complicado en el que miles de españoles estaban haciendo la declaración de la renta, él pues la hiciera, pero la hiciera en un municipio cercano, porque otros no la hicieron, o la hicieron mal, o la hicieron formando parte de un grupo criminal, o la hicieron falsificando facturas, o la hicieron pegando un pelotazo en lo peor de la pandemia para llevarse una pasta a casa, como es el caso del novio de la presidenta madrileña que acabamos de ver, que también se dirige al banquillo. Yo te decía antes, no quito, ya lo he dicho, y no lo he comparado entonces, pero ahora sí, porque ahora estamos hablando de este caso. El caso del hermano del presidente, gravísimo. Todo lo que le pase al PSOE de escándalos, gravísimos. Esto me parece también gravísimo, porque el mensaje público es ese. Efectivamente, cuando estábamos en lo peor de la pandemia, había gente, no solo el novio de Ayuso, eso también es verdad, y no solo en las administraciones del Partido Popular, había gente aprovechándose. Uno de ellos, parece claro, está encaminado hacia el banquillo y además aquí, fíjate, han pasado varios jueces también. En verano lo dejó la juez porque se jubilaba, la juez que llevó este caso desde el principio de la instrucción, que lleva tiempo llevando esta instrucción, lo ha cogido una sustituta que además formó parte en su día de una dirección general de un Ministerio de Justicia del Partido Popular, que ha llevado casos como el 8M contra el gobierno de Pedro Sánchez. No parece que la que lo haya cogido sea una juez precisamente muy cercana al Partido Socialista, ni al Partido Popular, una juez de instrucción, y ha ratificado esa investigación y ha aumentado incluso el tipo de los delitos. Me parece gravísimo y me parece muy lamentable que el jefe de gabinete de esa presidenta de la Comunidad de Madrid haya aprovechado esta situación para desmontar toda la teoría del PP que nos decía que no había que criticar a los jueces. Bueno, pues ayer, en un tuit muy lamentable, lo que hizo es atacar directamente a esta juez. Hai tes esas imaxes que che prometera. Vieito por alusións, non por alusións da parella de Ayuso, senón por alusións a... Eu insisto que efectivamente hai que dar exemplo, a exemplaridade na vida pública en democracia fundamental. O único no caso de Díaz Ayuso é que cando Díaz Ayuso, a diferencia, porque non é certo que Sánchez interviu para que o seu irmán fora contratado. E mentras que os supostos delitos que cometeu o noivo de Díaz Ayuso, non era Díaz Ayuso a responsable de que ocurrira eso. É dicir, eso creo que convén deslindalo. Despois, a partir de aí, outras cousas é que se utilice ese tipo de información, como fixo o fiscal xeral, ou todo eso que xa iremos vendo. De momento está sentado ante os xuíces, ante o Tribunal Supremo. Non, era por ser tamén precisos na cronoloxía, outra vez, perdón, a ver se parezo... Non, pero claro, é dicir, os delitos de Alberto González non era parella de... É dicir, era parella de Ayuso, habería que mirar o exercicio fiscal en concreto, falando de parellas e exercicios fiscais, habría que mirar o exercicio fiscal 2022, cando iniciaron a relación a principios do 2021. Pero non é o que se está investigando. De feito, dende que empezou a ser con Ayuso, que saibamos non cometeu delitos fiscais, o sea que igual, tampouco digo que se xa responsable de que non os cometa, pero dá casualidade de que cando empezou a relación con Ayuso deixou de... Creo que hay que pedirle, como la mujer de Macron el otro día, que le pidieron unos análisis médicos para demostrar que la mujer de Macron era mujer, aquí habría que pedirle no sé qué tipo de certificado para que nos digan cuándo empezaron a salir. Veña, imos seguir avanzando. Facédeme caso. Imos seguir avanzando na crónica judicial, por favor. Porque el 21 de maio de 2021, alborotase o galiñeiro. Imos seguir avanzando na crónica judicial, porque esta mesma tarde o Tribunal Supremo emitiu un novo auto
Causas separadas agora coa investigación de Ábalos e de Cerdán hai que separar. Por qué? Porque por unha banda quedan as máscaras e pola outra todo o referente ao financiamento irregular debido a esa adxudicación de obras ilícita. Que pasa con esta primeira parte coas máscaras? Pois que o xuízo pode comezar xa en outubro, comezaría en outubro contra Ábalos e coincidiría prácticamente co do fiscal xeral do Estado, non? Outubro, novembro, outono, ímolo deixar aí. É un destes casos nos que eu creo que ninguén se sinte de todo perxudicado. Quizáis se o PSOE, se ao final se acaba demostrando algún tipo de financiación ilegal, pero creo que é un caso tan burdo, tan espectacular, tan groseiro, que creo que incluso dentro do seu propio partido eu creo que está todo o mundo desexando que comece ese xuicio e que se empecen a saber cousas de verdade, non? E sobre todo a ver a desfilar según que persoas a sentarse, desfilar polos xulgados e sentarse no banquillo dos acusados. Como non me deixaches antes, vou meter agora... Vas meter agora, xa sabía. Vou meter agora. Xa sabía. Vou dicir unha cousa. No caso de González Amador, eu en ningún momento vou a relacionar a súa corrupción co momento no que sae con Díaz Ayuso, pero sí que nos vimos, todos o vimos, a Díaz Ayuso utilizar as institucións para sair a defender explícitamente a súa parella. Perfecto. Quedou claro. Casqueiro, con respecto a este tema, non o que... A ver, mira, lo mismo que he sido contundente antes lo voy a ser ahora. Yo creo que esto sí le hace un enorme daño al Partido Socialista y al Gobierno, enorme daño. Antes del verano, no sé si fue, creo que fue la vicepresidenta segunda, Yolanda Díaz, la que habló estos días, ha reconocido que estaban muertos políticamente hablando, sí, ¿no? Con todo el estallido de este caso, y es sincero, yo creo que es así. Todos vimos al Partido Socialista muerto. Es verdad, y no quiero desviarme, porque no quiero ir al PSOE y al Gobierno, pero es verdad que el Partido Popular es capaz, incluso iba a decir una palabra fea, es capaz de estropearlo, quiero decir, es capaz de enredarse en sus problemas y acabar regalando incluso una salida a Pedro Sánchez en todo esto, como estamos viendo con el tema de Gaza y el genocidio, etcétera. Pero no quiero desviarme. Es un caso gravísimo. Al Partido Socialista le hace daño, al Gobierno le hace daño, a Pedro Sánchez personalmente le hace daño. No estamos hablando, lo hemos dicho tantas veces, pero lo vamos a repetir las que haga falta, no estamos hablando de un dirigente más o de un ministro más. Es verdad que hay mucho de personal, por ahora no hemos visto nada que apunte a financiación irregular, hay quien está ya especulando otra vez con que hay un informe de la UCO que va a decir, no lo hemos visto hasta ahora, pero a mí me da igual. Sigo considerando que el presidente del Gobierno se confió, metió otra vez en las listas, se fió y le dio un poder casi total al secretario de Organización y ministro de Fomento, y que por lo tanto los españoles tendrán que evaluar si lo que ha sucedido a posterior compensa o no, pero esto tiene un castigo electoral y político, sin duda. Outro día publicaba de Objective, creo que era que 800.000 euros foron os que gastou Ábalos nos últimos 30 meses sendo ministro. Todo apunta a unha cantidad bastante razonable para pensar que chegaban do cobro de comisións ilegais. Era o PSOE coñecedor ou cooperador necesario desta trama? A min o que non me vale do que dixo Casqueiro era utilizar a expresión se fía, non? Falando das máscaras, que efectivamente vai a ver que pasa tamén ca presidenta do Congreso, con Francina Armengol, sí, que tampouco sí que está metida, porque o certo, a verdade é que deste auto o que chama a atención é que todo o tema das concesións de obras públicas está nunha fase incipiente, con todo o que levamos visto. O sea, que a saber o que queda por ver todavía. Moito, efectivamente. Claro, pero que temas mascarillas sí que a ver que pasa con Armengol. Entón, sí que lembro, no caso de Armengol, cando daba as explicacións, primeiro que non coñecía a Coldo, logo apareceron unhas mensaxes, mandáballe emoticonos de bicos, tal. Esta ficción que trata de facernos ver o presidente do goberno e tamén Armengol, porque Armengol, cando daba a explicación, parecía como se contestara o teléfono e fora unha especie de víctima dunha estafa telefónica na que acabou comprando unhas mascarillas que non servían para nada. Isto, claro, pode servirche según, se non prestas atención igual, claro, Armengol tiña exactamente 69 asesores. Logo, na segunda legislatura, creo que quitou 4 ou 5, quedou en 64, 65 asesores. É dicir, Armengol non é unha señora normal que responde ao teléfono e compra as máscaras. Armengol é unha señora que ten 64 persoas asesorando. Non ten a información que temos nós. Ten moitísima máis información que temos nós. E o presidente do goberno, canta información ten, cantos asesores están
falándolle ao oído. Non pode sair el só a falarlle aos medios na sede do PSOE a transmitir eso que acaba de decir Casqueiro. De que foi como un pouco menos de que foi un traicionado polos meus amigos. Son un señor que está traballando eu un pouco aquí na miña vida, fieime deste, non pensaba que outro... Non está só, ti só no coche, non ti só a historia de eu cos meus amigos no coche, non é soamente iso. Tes ao teu redor moitísima xente que se está a facilitar unha información na que nos nunca teremos acceso, xa máis. Non é unha persoa normal. Estaba deprimido nesa comparecencia, non comera, esa foi a única información que nos deu, que non coñecía absolutamente nada, non? Sí, bueno, un amigo meu, que é un gran experto un catedrático de psiquiatría, dicía que habíamos valorado mal a frase, que esa frase revelaba moito da personalidade porque a xente que pensa exclusivamente en él ten unha patoloxía moi concreta, que o Narciso pensa solamente en él. É dicir, o problema son eu que non comín. Podía dicir aos xornalistas, bueno, levan vostedes aquí moito tempo, pareceme ben que vayan vostedes a comer. É dicir, poñerse no outro lado. Pero, bueno, eso para mí xa é unha anécdota. Eu penso que, vamos a ver, a información que eu teño é que o xuído magistrado instructor do Supremo ten tanto acumuladas tantas que vai facer un pouco a técnica xudicial que non é habitual en España e que sí se dá moito en Estados Unidos. É dicir, aquí hai tantas cuestións, falta todavía, según lle di a propia UCO e a Fiscalía, tanta documentación que vou centrar o problema, porque senón isto vai ser un caso que se vai alongar no tempo e que non é aí no que centrar. Entón, probablemente, eso lle poida salvar, curiosamente, a Pedro Sánchez. Non sei a Armengol e a Víctor Torres, porque, efectivamente, tanto nun caso como outro, de feito, as mascarillas de Armengol están nun almacén en Palma, están ali, e ademais a Fiscalía díxenas aí porque temos que comprobar que, efectivamente, son tantos miles e que son inadecuadas. Pero o que vou é que, efectivamente, según a información que trascendeu da propia UCO, é que todo o material soio das grabacións de Coldo, que polo visto era un home que gravaba ata cando iba ao baño, pois poden dar, según se dixo, 65 millóns de folios. Claro, iso para calquer instructor é unha barbaridade. Entón, este home, eu creo que con bon criterio, dixo, vou acotar. Iso fíxose, por exemplo, o caso de Madoff. A Madoff, cando en Estados Unidos, buscaronlle un caso concreto e por iso condenaron a 40 anos. E dicían, mire que hai outro en Sudáfrica. Bueno, xa nin miro de Sudáfrica nin os outros. Vou ao caso concreto de Nova York e condeno ao señor Madoff a 40 anos de cárcel. E parece ser que esa é a estrategia, a técnica judicial que vai a poñer en marcha o actual instructor do Supremo, porque este é un caso que se alonga e ten unhas ramificacións tan grandes que non sabemos onde pode rematar e entonces iso, curiosamente, sí pode salvar a Sánchez, porque eu creo que a gran inquietud que ten Sánchez, según fontes judiciais e da propia UCO, que deben ter coñecemento, é se das grabacións se pode derivar algo que lle afecta a él. Home, eu teño bastantes dúbidas que cando foran no coche, no Peugeot, que non sei se era un Peugeot, un Citroën ou o que era, Sánchez falara de la razón pura de Kant, mientras los otros hablaban de la colombiana esta que te cagas, ¿no? Teño bastantes dúbidas que se pudiera, en fin, aillar das conversas que oye, eu na intimidade pode facer todo o que queira, pero se afecta ao conxunto da sociedade, non. O que se faría unha pequena distinción non é por excusar ni moito menos, pero creo que son como dous tipos distintos de corrupción. Nun lado estamos falando dun problema moi puntual que sucedeu en España e en todo o mundo, para o que non había un manual de uso, ninguén sabía moi ben como actuar. Eu pódome creer que algúns políticos se vexan involucrados en cousas destas, estou pensando en Armengol ou en Víctor Ángel Torres, porque simplemente, inda que estén moi asesorados, non tiñan toda a información necesaria e acabaron mercando mercadoría estropeada, mercadoría que, de verdade, non valía para nada. Pero despois disto virá a corrupción de verdade, a corrupción que temos moi estudiada xa en España,
que é a da obra pública e, sobre todo, isto da ampliación dos marxes da obra pública, que iso virá máis tarde, e aí sí que creo que xa nos encontramos todos un panorama, un mapa que coñecemos perfectamente, que xa vimos 1000 veces neste país. Creo que cambiemos de asunto, porque vexo que nos quedan 15 minutos e hai un tema que, dende logo, non é menor. As pulseiras, os erros das pulseiras, 8 meses de desconexión, as vítimas denunciando, o Consello Xeral do Poder Xudicial contradicindo o Goberno, confirmando que o tiveran avisado, e a ministra Casqueiro que non dimite. No, pero ya veremos a ver hasta dónde llega todo esto. Porque... ¿Hasta dónde aguanta? Sí, ya veremos hasta dónde, pero porque sí, también es otro caso que toca la fibra sensible del electorado del Partido Socialista y de un nicho muy concreto del electorado muy preciso de Pedro Sánchez, que son las mujeres, que le han salvado varias veces, ¿no?, de la lona. Y es verdad que la ministra no ha estado, voy a ser fino, he dicho que voy a empezar así, luego ya veremos cómo va el año, ¿no? Ya veremos cómo va el año, pero no ha estado afortunada en sus escasas explicaciones y cuando ha salido a la palestra, a mí me ha generado más confusión. A mí, yo no sé si ella sigue una estrategia concreta, si es premeditado. Vamos a ver, por ejemplo, hay quien está reclamando una comparecencia más seria, ¿no?, que un canutazo o una rueda de prensa. Va a ir al Congreso de los Diputados y en el Senado va a haber comparecer, pero yo además de eso y además de sus explicaciones me gustaría que nos aclararan cosas, porque a día de hoy seguimos sin saber de qué estamos hablando, de qué cantidad de problemas estamos hablando. Yo creo que podemos convenir todos de que aquí ha habido fallos, aunque ella le llame deficiencias, pero bueno, aquí ha habido fallos. Si son solamente en lo que ellos nos están contando desde el Ministerio y nosotros estamos aportando algunos datos relevantes en el país, si son solo porque hubo un momento de vacío en la migración de una empresa que suministraba estas pulseras a otras, pero que en ningún momento dejaron de funcionar las pulseras y por lo tanto en ningún momento las mujeres en una situación de vulnerabilidad total se encontraron indefensas, se encontraron en peligro. Ellos aseguran que no, esto está por demostrar. La cantidad del problema tampoco la sabemos. ¿Qué se está haciendo para que eso no vuelva a ocurrir o si podría volver a ocurrir tampoco? Solo sabemos que quieren volver a sacar a licitación el tema porque efectivamente ella misma lo reconoce, puede ser muy mejorable ese servicio, pero es verdad que toca un tema muy sensible, ¿no? En este país tenemos un problema con los asesinatos de las mujeres por parte de los hombres. Hay aquí un auténtico agujero negro y yo creo que esto es verdad que no solo siembra dudas, siembra incertidumbre, muy sensible desde el punto de vista electoral e el Gobierno está moi nervioso con este tema. Sí, a ministra Redondo de feito dixo ao comezo que non había erros, logo que había, pero que eran poucos, logo que non afectaban a seguridade, e hoxe Pilar Alegría, despois do Consello de Ministros, cargou contra o Partido Popular e dixo demais isto. Que han estado protegidas en todo momento, antes, durante y después. Y me parece muy importante que seamos capaces también de trasladar y lanzar este mensaje, porque estamos hablando de mujeres víctimas de violencia machista. Como podemos saber se as mulleres estiveran protegidas antes, durante e despois, se tan sequera sabemos o número de mulleres afectadas? Ricardo. Se houbera, eu penso que imos sabelo. Antes queria decir unha cousa que casualmente un dos meus mellores amigos é responsable bueno, leva precisamente este tema de protección de mulleres, a unidade da Policía Nacional. Falando deste tema, non é unha cousa que sirva de moito, o tema das pulseiras, eso sí que me gustaría decir. Entón, moitas veces estamos protexendo ou defendendo unha medida, igual que pasara no seu momento cos pisos tutelados, igual que os pisos tutelados as pulseras realmente non funcionan realmente. Tamén penso que tratándose da clase de Roquefort isto podría haberlle pasado a calquera. Estivera o goberno que estivera, eu penso que volvería a pasar o mesmo. O tema é a acumulación, non? Tratándose, como falaba Casqueiro, das veces que as mulleres salvaron a Sánchez e tiveron o tema da lei do sí e sí e agora ven o tema das pulseras. E igual que ocorrera que a lei do sí e sí, nese momento máis interesante, desde un punto de vista dos medios de saber ata onde chega o problema, era
empezar a levar, non sei se lembrades, levamos a cuentagota aos medios de comunicación dos violadores pederastas que iban saindo con reduccións de condena, e o seguinte paso era buscar a reincidencia, non que por culpa de sair antes. Neste caso, efectivamente, non temos nin idea da medida do problema. Non sabemos si precisamente por quedar unha muller indefensa por culpa da pulsera pasoulle algo. Que non sabemos, falta todavía información e a ver ata onde chega. Tamén penso que se apareceran, chegáramos a ver casos destes, tería moi difícil a ministra, bueno, é que xa a estas alturas xa non me atrevo. Continuar no cargo, non? Pero non nos atrevemos a dicilo. Non vou dicilo, non. Dende logo, probablemente seguiría no cargo. Dende logo era un ministerio estrela, agora está máis estrelado, non? Quero que dicir, non é un organismo para presumir. No, eu manteño que é un ministerio que eu suprimiría, é dicir, eu creo que isto podería haber unha dirección xeral, ben no Ministerio do Interior ou ben no Ministerio de Xusticia, que levara estes casos. É dicir, porque ao fin e ao cabo é un tema de tribunais e de forzas e corpos de seguridade, basicamente, porque é unha cuestión de seguridade de cidadanas, en este caso, non? Pero, bueno, como hai que encher o Consello de Ministros e hai que dar moitos ministerios para repartir, porque senón non funciona. Isto é como en Dominicana. En Dominicana hai 32 ministerios, porque fanse unhas coalicións tan grandes que hai que repartir a todos un ministerio. Dominicana que non é precisamente Estados Unidos, non? A min pareceme que ao longo, é dicir, é un ministerio que leva moitos erros. A lei do sí é sí foi un desastre, se poñan como se poñan, ademais tiñan un informe en contra do propio Consello de Estado, no propio goberno lle dixeron, oye, mira, a técnica de redacción, etc., non é a máis adecuada, etc., non fixeron caso, tiraron para diante, etc. Estes son os que compraron esta especie de saldos das pulseiras e dos dispositivos. Pero o curioso é que, como sempre me vou un pouquiño por diante, entón estaba pensando, o curioso é que o Consello do Poder Judicial si fixo unhas queixas reiteradas, as primeiras queixas viñeron en Tarragona e en Lérida, despois tamén en Galicia, Granada, Galicia, sí. Efectivamente, é dicir que xa había un clamor por parte, insisto, basicamente de xuíces e de fiscais, despois a propia policía, é dicir que claro que había un clamor nos que levaban o tema. E, bueno, oye, con que haya unha morte, xa foi un fracaso. Entonces estamos, claro, poñéndonos... E un dato, simplemente, Cabaleira, non é certo que non se soupera cando había que empezar a comprar as mascarillas e os respiradores, etc., etc. É que hoxe, curiosamente, estuve lendo un documento do fiscal Zaragoza, Javier Zaragoza, e a cronoloxía que fai desa situación dende xaneiro e dos distintos organismos que xa van emitindo informes no mes de xaneiro, despois a OMS e despois todo o mes de febreiro e como se chega ao 8M, verías que non é certo que non souperan, sabíano e xa estaban moitos países mercando mascarillas, mercando material. Ollo que quen está investigando eso non é certo que non o souperan, Pero eu creo que si saberase... Chegamos moi tarde e compramos tarde. Das mascarillas das que non valían para nada, eu creo que acabaron comprando casi todas as administracións, porque hubo un momento no que o único que interesaba era traer mascarillas tal e como fose. Tamén é certo. A todo isto, querías facer un apunte Sí, quería facer un apunte. Estamos poñendo moito foco no tema da seguridade, en que ningunha muller resultou danado por estes problemas, pero unha das patas que nos está tocando moito é o tema da falta de accesos que tuveron moitos xuíces que estaban estudiando casos de maltratadores e que non tuveron acceso a estes datos. Sobre iso tampouco non sabemos nada. E a mí me chama moito a atención da ministra xa non a nula intención que parece que ten de asumir responsabilidades, sino a nula intención que eu lle intúo de non dar explicacións. Porque eu teño sensación, onte fixo unha entrevista longa na cadena SER, na que eu creo que se lle fixeron todas as preguntas que lle había que facer,
ela non contestou Silencio clamoroso do presidente do goberno. foi capaz de enterrar ¿No? todas esas preguntas, todas esas boas preguntas que se fixeron, foi capaz de enterralas en palabrería que terminou por non contestar a ninguna. Iso é o que faz cando non queres contestar, cando non queres dar explicacións. Non creo que fora non querer. Neste caso, penso que descoñecen. Es que no tiene mucha desinformación. La sensación que yo le he escuchado en los últimos días, no sé, que no fue solo ayer en la SER, es que yo ayer la escuché en la Sexta, en la 1, y mi sensación es que no tiene mucha información. Y de hecho, hay una polémica directa que ha establecido, que también me parece muy inoportuna, con el Consejo General del Poder Judicial sobre si me alertaste, no me alertaste, me diste estos datos, yo te mandé una carta y tú me mandaste un escrito, pero los datos no los tiene ni el Consejo General del Poder Judicial, ni el Ministerio, ni nadie. Sabemos que alguna audiencia concreta, porque ha salido la responsable de la audiencia, pues sí, cuantificó que aquí tenemos este problema en Granada, tenemos este problema en Lugo, pero no tenemos datos generales. Yo creo que tiene más falta de información que otra cosa. E insisto no presidente do goberno, non sei que responsabilidade terá en todo isto, María, pero cantos días levamos? Cuando te he oído eso, entra en otra vez esta sensación, o sea, da igual, ¿no? Bueno, es verdad que lleva varios días, pero el presidente salió el domingo para la ONU, sí. Hay una movida, no es la nuestra hoy, la que tenemos que ver, hay una movida mundial sobre la presión que se está ejerciendo sobre el tema del genocidio y resulta que el presidente no habló en concreto de las pulseras. Permíteme, Casqueiro, que este asunto creo que me pareció suficientemente relevante. El presidente del gobierno ahora mismo está teniendo unas responsabilidades muy importantes, me parece, de máxima relevancia, que no quiere decir que esto no lo sea. Habrá tiempo para preguntarle al presidente, pero no sé si es exactamente la carencia que en las últimas 24 horas el presidente no haya hablado. No fueron 24 horas. Salió el domingo para la ONU, ayer es lunes y estamos a martes. Eu con todo o respeto e o cariño hacia o meu compañeiro Javier Casqueiro, nada lle pode ser alleo o presidente do goberno cando hai un problema destas características. Non vai a mañar el o problema de Gaza, se poña como se poña. Bueno, algo está e hai unha instrumentalización incluso do problema de Gaza para tapar os problemas de aquí. Pero, como lle dixo unha vez, eu creo que fora a Margallo, alguén dixolle menos Siria e máis Soria. Non? Pois probablemente hai que poñerse máis nos temas de aquí e a ver, porque, dende logo, mira, cando eu era director da Voz de Galicia, fai desto 20 e tantos anos, sempre me acordaba, sí, alo por 2002. Mira que Ricardo ten unha hora de cronolóxica perfecta. Con 10 años. No. É que estamos no 2025, os anos pasan tamén. Pois eu lembro que nas reunións que tiñamos pola mañá, viña da Internacional e decía de Palestina, e decía, mira, de Palestina cando este amañado o problema, porque leva moitos anos. Leva moitos anos, non? Bueno, vai non amañar ahora Pedro Sánchez, xa está. Falamos de Palestina, falamos da Palestina pasada semana, falaremos a vindeira, pero hoxe quedame un último tema e quedan 3 minutos. Presupostos, enfilamos esta semana, esta última semana xa, para que o goberno presente, pois, en tempo e forma, que non parece que vai a ser posible, os presupostos. Axudas ao alugueiro, reducción da xornada lectiva dos profesores, a melloras millonarias dos aeroportos, son medidas que xa teñen certo cheiro electoral, non? A mí estos dos presupostos de verdade que me parecen absoluta fantasía, porque, sí, é que este goberno vive nunha fantasía na que pensa que no Parlamento existe unha maioría progresista que lle vai a aprobar este tipo de presupostos, e non é certo. A maioría que hai no Congreso dos Diputados é unha maioría conservadora que de ninguna maneira lle vai a aprobar estes presupostos. O pode intentar das maneiras que queira, pode intentar cuadrar as contas da forma que queira, pero eu casi vos apostaría aquí unha cena ou que queirades unha comida a que non vamos a ter presupostos. Ti crees que non os imos ter porque non se van presentar tan sequera? Eso é unha pregunta moi complicada, tratándose de Pedro Sánchez. Non sei nin siquiera se Casqueiro podería resolverlo. A ver, eu penso que igual sí que tentar presentalos como dicías na introducción, ¿no? Como un programa preelectoral para ver poder responsabilizar os outros das cousas maravillosas que traeríamos e non podemos sacar adiante por culpa deste, esta por culpa deste, aquela por culpa de outro, e por suposto por culpa desta madereita tampouco faremos isto, e presentalos como se fora máis un programa de futuro que unha realidade. Tamén igual sería incluso se sai fora do previsto en un momento de desesperación que poida pensar non é que se está vendo ya para os presupostos é capaz de marcharse, estou seguro que todos os socios sairían en tromba a aprobar os presupostos. Casqueiro, acabas de vivir unha xornada bastante tensa no Congreso, precisamente con Junts. Mira, sintético total. La información que yo tengo es que no ha empezado ni siquiera la negociación para el techo de gasto ni la senda, ni siquiera. 2,
yo creo que los va a presentar. Y 3, yo hubiera dicho hace unos días, hace poco tiempo, habría dicho que de ninguna manera van a salir adelante. Y hoy, a día de hoy, te digo que no lo tengo tan claro. Optimismo? No. Eso porque comeza esa temporada, No. Otras razones, que no vienen al caso. Ya hablaremos, nos queda pouco tiempo. Vieito, non sei se o teu optimismo... Iso é activismo, non é? Hai que contalo, coño. Vamos, eu creo que os orzamentos el vai intentar por todos os medios aprobalos, porque senón sería o terceira vez, e eu creo que unha das reformas que ten pendiente España, xa non vou entrar é que ningún, de aquí en adiante, un goberno pode prorrogar unha vez, pero ten que facer unha lei que faga e obrigue ao goberno, que se non ten capacidade de facer un orzamento, convocar eleccións, que iso é o que fai o estándar europeo. É dicir, o que non pode facer é o que está facendo Sánchez. E coincido que, efectivamente, el non tuvo maioría, non gañou as eleccións, non ten maioría no Parlamento e non ten maioría social. Veremos porque remata o tempo para presentalos e tamén o tempo do programa. Rafa Cabeleira, Javier Casqueiro, moitísimas grazas por estar hoxe connosco. Tamén pola túa estrea, Ricardo Colmenero e Bieito Rubido, sempre un placer tervos a todos. Parella con Colmenero. É unha boa fichaxe, verdad? Bueno, puido vir a traballar conmigo, pero... Ya saben que isto é Conexión Galicia. Son María Cheda e vémonos todos os martes.